Bueno, buenas tardes, boas tardes a todas, a todos. Vou ler dous poemas. O primeiro é meu, en galego, e despois vou ler un poema de Idea Vilariño, que é unha poeta, bueno, escritora, ensaísta uruguaya, que a min é o meu libro de cabeceira. Entón vou ler un poema curto dela, porque o meu é máis largo. Vale, ben. O mundo colapsa. Moramos nun mundo que colapsa a pasos de xigante, como unha torre líquida sen alicerces certos. Aquela economía que prometía ser a alma de todo, agora é unha fantasma que arrastra miserias en cada canto. Caen os mercados, igual ás follas secas dunha árbore que xa non sabe o que é a vida. Sorrín as grandes corporacións, mentres as mans baleiras dos que construíron os seus pequenos imperios convértense en sombras que non atopan o sol. De verdade, preocúpame a min, cidadá común, que eses magnates dos grandes mercados teñan uns cantos millóns menos de dólares nas súas contas, ou que teñan que vender algún dos seus jets privados para equilibrar os seus balances de resultados. En serio. Sen embargo, si me angustia pensar que se os grandes mercados cambalean, sexa o que menos ten, o que máis o sufra e a miseria sexa aínda máis mísera. Mentres a bolsa sobe, a bolsa baixa, a bolsa vacila, a terra segue ardendo en Gaza. A poeira dos mortos cobre as esperanzas e as vidas véndense a prezos que non entenden, nin de fame, nin de sede, nin de dor, daqueles aos que xa non lles queda nin o nome. Que está ben poetizar sobre todas as cousas bonitas e todos os poetas lindos que a todos nos gustan, pero tamén desto. Preocúpame esta guerra sen fin, un ciclo onde a paz é un rumor que nunca chega e ao pasar pola rúa féeme o eco dunha conversa entre dous estirados traxes con gravata, toleando porque as súas ganancias aventúranse menores, e todo o seu interese céntrase no lugar ao que poderán ir de vacacións este verán, ou internado inglés, por suposto, ao que enviarán a súa proxenie no vindeiro curso, ou se terán que despedir o seu chofer ou a súa cociñeira. Dóeme asistir a este imparable medre da estupidez e da cobiza. Dinnos que o mundo avanza, que a intelixencia artificial é a vara máxica que todo o vai resolver. Todo. Mais en cada ángulo de calquera rúa seguen amoreándose as pegadas daqueles que caeron baixo o peso dun sistema crebado, dunha ideoloxía que xamais entendeu o que era, o que é o ser humano. Mentres a cobiza segue a sú andaina, a inxustiza érguese desfigurando a faciana da liberdade pola da fame, a morte, a desesperación. Xa non se loita polo perdido, lóitase polo que nos queda, a carraxe, a resistencia, a poesía inmorredoira, a verdade, a igualdade. Aínda nas noites máis escuras, cando as tebras ameazan engulirnos, sinto a palabra erguerse como faísca no medio dun vento xeado. A poesía inmorredoira. Desfanse os días, foxen de nós como a auga entre os dedos, mais aínda seguimos aquí, en pé, coa llaga en fite, sen ceder á desesperación. O tempo pode esnafizar ósos, tecidos, pero non a alma que berra en silencio ou a toda voz, en cada recuncho, en cada latexo, na poesía inmorredoira. Quédanos a lembranza, aquela dos que resistiron antes ca nós, dos que aínda sen face loitaron con toda a forza da súa vida. Quédanos a vontade, a ardentía de continuar, aínda que todo se derrube, como un río que sempre atopa a súa canle, mesmo cando o camiño se esvaece. Quédanos tamén o sol ao mencer, aínda que o ceo se amose anubado, e a lúa testemuña selandeira das nosas cicatrices, as estrelas por riba das nubes. Quédanos o amor agochado en cada xesto de tenrura, en cada palabra de alento, e na poesía inmorredoira. Vulnerable e fráxil, a esperanza sempre regresa, como as cancións aquelas que aprendimos cando nenos e que aínda ecoan nos nosos soños. Dinnos que o medo só é unha sombra pasaxeira e que aínda que esteamos rodeados por elas, sabemos que ao fin as lumieiras que sementamos serán o único que quede. Aínda que o corpo caiga e os días se desfagan en po, as palabras que naceron da dor seguirán cantando en cada alma, en cada corpo que ouse escoitar a poesía inmorredoira. Gracias. Vale, grazas, moi amables. Este poema. Está en castelán, por suposto, porque é de Idea Vilariño, que eu saiba non escribe en galego. Se titula La noche y, bueno, fue escrita en el año 1944. La noche. Es un oro imposible de comprender, un acabado silencio que renace y se incorpora. Las manos de la noche buscan el aire se olvida sobre el mar cerrado, el mar. Solo en la noche, envuelto en su gran soledad, el hondo mar agonizando en vano, el mar oliendo a algas moribundas y al sol, la arena a musgo, a cielo, el cielo, a estrellas. La alta noche sin voces, deviniendo en sí misma, inagotada y plena, es la mujer total con los ojos serenos y el hombre silencioso olvidado en la playa, el alto, el poderoso, el triste que contempla. Conoce su poder que crea, ordena el mundo, se vuelve a su conciencia que da fe de las cosas y el haz de los sentidos le limita la noche. Muchas gracias.